Aprobada a nova ordenanza de mobilidade, un documento que plasma todas as medidas adoptadas no Concello de Pontevedra nos últimos anos. Por exemplo, nesta normativa estableces unha velocidade máxima de 30 km/h en todo o municipio, un límite que se reduce ata 10 km/h nas zonas de plataforma única. Ademais, esta nova ordenanza reforza tamén o carácter peonil de toda a cidade. Podo dicir que é unha moi magnífica ordenanza, sirva a redundancia, que o que intenta é plasmar o que se estivo facendo en Pontevedra, xa coa experiencia que hai de aplicación, nunha ordenanza, non nunhas instruccións de diseño nin cousas polo estilo, senón nunha ordenanza. E, evidentemente, como todas as obras humanas, pois é perfectible, non sempre estamos abertos. Entón, isto vai se aprobar, agardemos que sea nesta sesión, se se aproba, pois aplicarase dentro dun tempo, un ano, 6 meses, o tempo que sea, ano e medio, se se ve algún que crea algunha disfunción ou algo que haxa que mellorar ou axustar, pois farase como se fixo con outras cousas, non? Aínda que para o Goberno municipal esta nova ordenanza non fai máis que reflectir o modelo urbano de Pontevedra, o certo é que este documento espertou nos últimos meses o malestar de moitos colectivos da cidade. Unhas críticas que foron trasladadas hoxe ao Pleno polo Partido Popular. Dicimos que é unha ordenanza dictatoria, señor Mosquera, porque de todas esas alegacións, o 95% delas foron rexeitadas. Cantas alegacións presentadas pola cidadanía de Pontevedra polas asociacións foron acertadas? Xa contábamos con que as nosas non as aceptarían, non? Pero do resto das asociacións, mire, este escrito non ten o sello do PP, creo que non está ningunha man do PP por aquí oculta en ningunha destas asociacións. Han conseguido algo inédito, a unanimidade da resposta das asociacións en contra da ordenanza. Os populares pediron ao Goberno local que retirase a aprobación desta ordenanza do Pleno e que se sentase a falar cos colectivos da cidade para elaborar un novo documento. Aínda así, a nova ordenanza foi aprobada cos votos do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista e do edil non adscrito Gollo Revenga.